Son Beatriz Domínguez Xiaba, candidata á alcaldía de Trazo polo PSDG-PSOE. A nosa valoración destes 4 anos de goberno do Partido Popular en Trazo foron tremendamente perxudiciais para os nosos veciños, dado que foi unha legislatura marcada pola ineficacia, pola falta de transparencia, pola mala xestión do grupo de goberno, en especial do alcalde, do Partido Popular, lógicamente, un alcalde que incluso foi capaz de falsear documentos e certificar obras cando non estaban realizadas, pagalas e certificalas ante a Diputación e outros organismos, estando nestes momentos presuntamente imputado por falsedade documental e malversación de fondos públicos. Trazo merece estar gobernado por unha persona que polo menos teña máis capacidade de xestión e que sea unha persona que luche polos intereses do Concello e dos veciños de Trazo, cousa que hasta o momento non está a pasar no noso Concello. Dentro dos nosos proxectos para os vindeiros 4 anos, as nosas prioridades son a elaboración dun plan xeral de ordenación municipal moderno e sostible para facilitar o crecemento no noso Concello, tamén crear un parque empresarial para que poden instalarse empresas tanto do Concello como de fora, así crear empleo. Tamén fomentar e potenciar axudas e formación para os nosos gandeiros, que prácticamente é o motor económico do noso Concello, mellorar as nosas vías de comunicación cos concellos limítrofes, como é Val do Dubra, Ordes, Oroso, Santiago, servicios sociales de calidad e igualitarios para todo o mundo que os necesite, creación dunha casa da xuventude, mellorar o funcionamento e ampliar a nosa guardería que xa é existente, un punto de atención infantil que só está aberto en horario de mañán, ampliar o horario pola tarde para que tanto as nais como os pais do noso Concello podan traballar e coidar os seus fillos sin ningún tipo de inconvinte.